Benvidos a Dino Radio, a emisora da Biblioteca Escolar do CEIP Condesa de Fenosa. Ola a todos e a todas, somos os nenos e as nenas das clases de primeiro A e B. Imos a ler unha pequena biografía de Florencio Delgado Gurriarán. Ao que este ano se lle adica o Día das Letras Galegas. Ao rematar a Guerra Civil, marchou ao exilio a México. Foi un dos fundadores da revista Vieiros. Volveu a Galicia e foi membro da Real Academia Galega. Utilizaba para asinar algún dos seus escritos diferentes nomes como o de Corgomófilo. Finou nos Estados Unidos en 1987. A continuación imos ler uns pequenos fragmentos da obra de Florencio Delgado. No someirán de río non é miño, galán a namorarse moza ribeira. No silga gancioso no seu ouro, de Belén feito de cepeiras. Florencio naceu en Corgomo, Andreorras, na provincia de Ourense, un 23 de agosto de 1903. Alí viviu a súa infancia, convértese en escritor. De mozo estudou na Universidade de Valladolid. Alí cursou Dereito, pasando a traballar como abogado no barco de Valdeorras. En 1933 entrou no Partido Galeguista. Tras o comezo da Guerra Civil logrou escapar a Portugal, despois a Francia e por último a Barcelona. Nosa Galicia é máis que toda a terra. Galicia só limita coa saudade elástica fronteira, que serve para o tempo e para o espazo. Onde un galego está, atópase máis que non atravesalo, onde indo que leve nos papéis poeta. Esperamos que vos gustase. Ata a próxima. Aquí en Dino Radio.